Hoxe, na Caixa Negra do Nostromo, recomendámosvos Boa Sorte, divírtase e non morra. Unha comedia de ciencia ficción con viaxes no tempo e situacións completamente surrealistas e divertidas que se estrea o 10 de abril. Un novo Matrix, por así decilo, que se basa en flashbacks de historias curtas entrelazadas que nos dá unha historia longa máis complexa e que nos trae cousas tan absurdas como traer os memes de internet á realidade e poder ver pois, unha especie de monstro xigante feito de gatos, por exemplo. Son ideas moi tolas levadas ao extremo que farán que te preguntes que carallo é isto durante toda a película. Está dirixida por Gore Verbinski, que dito así diredes quen carallo este señor, pero se che dixemos que fixo Piratas do Caribe, Rango, The Ring, esa da sinal de terror, que era un anillo, te chamaban por teléfono e morrías á semana, pois é ese director. Entre o elenco temos a Michael Peña, que é o amigo gracioso de Ant-Man, a Sam Rodwell, que saía en 3 anuncios as aforas en A Milla Verde, e a Sassy Beats, ou como se pronuncie, que é Domino en Deadpool 2. En resumo, levaba tempo sen ver unha peli de carallada divertida e á vez profunda ao mesmo tempo que me rompese a cabeza e me divertira tanto que a peli se che fai curta e que disfrutas a cada momento pensando cal será a tolemia siguiente que nos vayan a poñer diante. Así que o 10 de abril e de vela. E diredes, deronvos un pase de prensa ou algo? Non, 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 non.